Atelier es un centro de peluquería y estética. Loli presenta seu negocio a través dun spot elaborado polos alumnos da Fundación TIC baixo a supervisión dos técnicos da entidade. L La difusión de unha empresa, el que te vean en algún outro lugar, el que sepan que existes y el que te vean constantemente en algún medio Es importantísimo. En este caso, a promoción Venda Mando, un convenio asignado entre ATIC y Asociación de Empresarios de Lugo para apoyar al sector. En total, vídeos de 43 empresas que se difundirán a través de las redes sociales. Y aquí es donde vamos colgando todas las cosas en las que participamos y todo lo que hacemos, ¿no? Entonces aquí es donde realmente vamos a colocar el vídeo. Cada unha das empresarias recolleu o seu vídeo nun acto celebrado na deputación. A iniciativa foi moi ben acollida especialmente nos momentos complicados para a supervivencia dos seus negocios. Por lo menos a promocionar eh, que venga máis clientela e que non tengan tanto medo á subida del IVA, no. Os spot tamén serán outro apoio para a presentación das súas empresas na plataforma de comercio electrónico losproductosdelugo.com.